de carne de porco caseira. Agora ben, como do porco se aproveita todo, ata os andares, como di o dito, imos ir cun dos seus derivados máis ricos que se fai coas súas carnes. Fátima Mella, volvemos contigo, compañeira, contanos, que estás facendo, en que punto estás do proceso xa? Bernardo, compañeiro, onde imos estar se non é cos chourizos na man? Ai, que se me escurre, Elvira, que teño que estar concentrada. Bueno, que están na casa dicindo, mira como está Fátima aquí facendo chourizos, que arte que ten, que práctica ten, Como me ves? Ai, eu vexo-te ben. Bueno, porque só le agarrar a tripa. Ademais tamén é só a primeira vez, eso é que con todas as cousas é a práctica. Ti xa levarás moito facendo chourizos, ou? Moitos anos, desde pequena. Sempre con esta máquina, como funciona esta máquina de embudar, dice, embudar? Sí, sí. Estas eran das primeiras que había, que antes había que lles dar unha manivela, pero agora acoplanlles un moto. Que se me rompeu a tripa! Ai, pero mira, pero non te preocupes que isto tamén é o normal, Tenme que pasar a min agora. Pero isto é o normal, no, porque se encheu demasiado a tripa, isto é o normal, e se as tripas son... Tes mal axudante, Nada, non te preocupes, que isto, mira... segue? Claro, sí. Como se nota aquí a experta, E entón sigues ti aí, isto é o primeiro que se fai, ti metes aquí a zorza, Sí. como fas? Na, botas aí, xa che dixen antes, botas aí, Sí. pois a tripa, botas aí a zorza, hai que lle calcar un pouco para que teña eso cheo e vaya pasando para diante, e que agora temos un pedal porque isto xa é máis moderno, e vai salindo a zorza para diante, enchéndose a tripa. E despois desta tripa, graciñas Elvira, sigo o proceso. Pasamos con esta tripa xa coa zorza dentro, xa ten boa pinta de chourizo, e mirade aquí canta xentiña hai, que ainda non vos enseñara. A ver, Manolo, que vou pasar por aquí, molesto vos un pouco, séntome aquí, mira, aí está, meto aquí un pouco o cuiño, e aquí estou ao lado de Elvira, que este xa é a segunda parte do proceso. Sí. Que estades facendo vos? Estamos atando os chorizos de sempre, de toda a vida. A man, non hai máquina para isto? No. Máquina hai, pero nesta casa non hai, de momento. E que non axa que ben bonito é o que facedes. Atamos a mão como sempre, toda a vida se fixo ese. De dous en dous, De, como? de dous en dous, sí. E logo? Porque un ata, un colle o chorizo e o outro ata. Ajá, son grandes estes chourizos, son... Mira que formiña teñen, Sí, sí, os chorizos van moi ben, O que vexo, Elvira, é que sodes aquí un montón de persoas. Filo. Oi, Elvira era... que xa me estou liando no proceso. Filo, aquí que sodes? Familiares, amigos? E que somos de todo, familiares, amigos, somos de todo. Isto xa é unha cousa pois que tamén ten moito mérito, non? Unha tradición. Sí, sí, isto é unha tradición de sempre, de haber moita xente atando nos chorizos. Carai, bueno, estou vendo, sigo o proceso. Agora, unha vez que se atan os chourizos, pasamos, Manolo, aí vou, a donde? Si agora hai que colganse, é o proceso de colgalos. Ajá. Para que se sequen, falle o lume por abaixo, que os afume un pouquín tamén. De 3 en 3 estamos vendo que se colgan, isto por que é? De 3 en 3 porque quedan máis retos, sabes? Para despois meter nos tarros ou todo eso, quedan máis retos os chourizos. Despois tamén se facían da outra maneira, pero bueno, é mellor moda esta, sí. Esta de colgalos para baixo. Eso, sí. Pois mira, vou pasar agora por esta cancela que tes aquí feita con chourizos, a ver que pase pola cancela. Aí vou, aí está. É que isto ten truco, ten ciencia aquí. Que tal? E agora imos coñecer a Bea, porque Bea, de onde ves? De Madrid. De Madrid. É que foi unha madrileña facendo chourizos aquí no medio dos Ancares, no Concello dos Nogais, en Doncos. Bueno, yo vivo desde hace 4 años en una aldea de al lado. Nada, para mí es un placer que me den la oportunidad de participar en este encuentro, porque aquí escuitas hablar das veciñas e os veciños todos son sabios, todos te enseñan cosas. Para mí es un placer. É un encontro de xente tamén despois de papatoria ou non se come aquí. Pero moi bien e moi rico. O sea que... Bueno, e rematamos, como rematamos? Con Julio, onde está Julio? Julio, vente pa aquí que nos falta o paso final. Dicíanos Manolo que o último do último é, a ver que me poño aquí, afumear os chourizos, non? Exactamente. Iso é ten a súa técnica tamén, porque nin se pode facer moito a calor nin pouca. Ten que ser un término, unha calor continua. Para que salgan sabrosos e non sepan a fume, bueno, que sepan un poquinho a fume, sí, pero que non se asen antes de estar preparados, que esa calor ten que ser continua, se evita a humedad,
e salgan perfectos. A curación ten o seu mérito. E Manolo que se vai Julio que se vai dedicar a isto o que queda de... Eu que dedico-me a curalos e tal, e según van valendo, xa os vamos probando, se pasa un amigo, tú probamos, a ver se están ben de sabor. Xa me deches unha idea, Julio, xa me deches unha idea. Como despedimos? Ai, Home, invitándome polo menos a... Si queres a brasa ou na sartén, como queiras. Está igual, veña, imos probar os chourizos. Graciñas a todos, Rematamos con aplauso porque isto é fabuloso. Gracias.